E falamos con Carmen Novas, que é técnica de sensibilización do Fondo Galego de Cooperación e Desenvolvemento, un fondo que, como saben, estes días, leva colaborando con Culleredo, o Culleredo co fondo moitos anos, pero estes días pois é noticia porque o Concello acolle no seu vestíbulo, no hall de a planta baixa da Casa do Concello, a exposición Saúde Universal, proxectos que dan vida. E isto o que fai é expoñer pois grande parte do traballo que fai o fondo. Carmen, que tal? Moi bons días. Hola, moi bo día. Decía que, isto é un bo escaparate para entender o que fai e o traballo que desenvolve o fondo, porque imagino que hai moita xente que non o coñece, non? Sí, certamente, aínda que neste momento o Fondo Galego de Cooperación está formado por 120 concellos galegos, entre eles moi activo de Culleredo, como comentabas, e as 4 deputacións de Galicia. Sí que é certo que toda a cuestión da cooperación internacional, que é o noso traballo principal, ¿no? De apoiar proxectos en municipios dos países en vías de desenvolvemento, non? Pois todo este traballo é bastante descoñecido para o público xeral, aínda que si temos actividades en Galicia para sensibilizar sobre estas cuestións. Faltábanos un pouco pois dar a coñecer que exactamente o Fondo Galego, cal é o traballo que se fai co apoio dos concellos galegos. En esta exposición, temos en realidade varias, centradas en diversas temáticas, nesta en concreto sobre os proxectos de saúde nos países de lingua oficial portuguesa da África lusófona, ¿no? Que son sobre todo Guinea-Bissau, Mozambique e Cabo Verde. E que se fai en estes países? Moita xente dirá, que necesidades se cubren, como se elixen de algún xeito os proxectos e que papel teñen os concellos agora de, non sei se tamén forman parte a hora de tomar as decisións, como se traballa un pouquiño a hora de seleccionar os proxectos? O Fondo Galego ao final é unha asociación de concellos, ¿no? Que ten a súa asamblea, ten a súa comisión executiva tamén, que son digamos, os que xestionan máis o traballo do día a día xunto co equipo técnico, que somos 2 persoas só para moito traballo, pero sí que é certo que os concellos que forman parte teñen toda a capacidade de decisión a través da asamblea, que precisamente a deste ano se vai celebrar mañá en Santiago de Compostela, e aproveito para convidar a acudir a aqueles concellos da contorna que aínda non se apuntaran, ¿no? Porque aí é certamente onde damos conta de todo o traballo realizado no último ano e do que se vai realizar no seguinte, ¿no? E aí é un pouco onde expoñemos pois os proxectos que nos chegan, porque digamos que o Fondo Galego non decide cales son os proxectos que se desenvolven, sino que son os propios municipios ou asociacións de municipios, pois por exemplo a Asociación de Municipios de Mozambique, a Asociación de Municipios de Cabo Verde. No caso de Guinea-Bissau traballamos máis con unha rexión concreta, porque os municipios aínda non están administrativamente formados, ¿no? Ainda están con ese proceso de descentralización que quizá tivemos aí tempo. Pois traballamos directamente con eses socios que son normalmente municipios ou asociacións de municipios, e eses socios son os que nos din o que necesitan en cada momento, ¿no? Aí na exposición pois podemos ver como pois cando foi a COVID o que necesitaban pois era apoio para todo o tema de mascarillas, de higiene e demais, pois despois, noutros momentos, pois o mellor é a saúde materno-infantil, a que máis se necesita apoiar, a saúde menstrual, moi importante tamén o traballo que facemos en Mozambique, etc. ¿No? Pero digamos que o proceso é un pouco ese, os nosos socios neses países nos presentan as necesidades que teñen, desde o Fondo Galego, pois avaliamos tamén a nivel técnico se son viables, e a nivel político pois se toman as decisións entre toda a rede, ¿no? Se presentan as propostas, e se alguén ten outra ou non lle convence algunha, tamén o expón. Nesta asamblea de mañá tamén se van a presentar os proxectos que non traballamos, porque traballamos con 2 fórmulas, ¿no? Unha directamente desde Galicia, os municipios de Galicia, os municipios deses países, e outras veces traballamos financiando proxectos de ONGs galegas, que suelen ser, por exemplo, en Latinoamérica, e mañá se van a presentar na asamblea tamén os proxectos que saíron financiados na
na convocatoria de axudas deste ano para ONGs galegas. É un pouco así o sistema por riba, digamos. Ao final axudades a un montón de países, porque falabas antes de ese, non me acordo a cifra exacta, pero dabas un montón de concellos galegos que forman parte do fondo. 120. Imagino que non estarán todos os que quixerades vos, non? Hombre, nos quixéramos que estiveran os 315, ¿no? Pero moitas veces é simplemente porque aínda non nos coñecen ou aínda non saben ben como funciona, entonces tamén é un traballo de cada ano ir visitando estes concellos, ir dándonos a coñecer e a verdade é que normalmente cando saben do Fondo Galego se suman directamente porque é moi pouco que se pide e moito que se reciba a cambio, ¿no? Digamos que todos os concellos aportan unha cota anual que é o 0,01 dos ingresos correntes, o sea, moi lonxe dese 0,7 que se viña demandando no destes anos 90 para axudar os países do sur global, e ao mellor, pois a cambio, aparte de recibir todo o que supón ser un concello solidario, ¿no? E canalizar a solidaridade das veciñas e veciños que sabemos que se apoian este tipo de cuestións, pois ao mellor tamén pois reciben unha actividade de sensibilización que pode ser unha exposición como esta, ou pode ser un teatro, ou pode ser unha charla, a veces incluso custe moito maior da cuota anual que se aporta, ¿no? Pero bueno, sobre todo a rentabilidade está en que as veciñas e veciños dese concello están pois canalizando tamén a súa solidariedade e participando nunha rede que ademais ofrecemos oportunidades de formación, oportunidades de coñecer o que se fai sobre o propio terreo, etcétera, etcétera, etcétera. E bueno, eso é posible tamén porque hai concellos grandes, hai concellos pequenos, hai deputacións, hai quen aporta máis, quen aporta segundo as súas posibilidades, entre todas e todos pois conseguimos crear esa sinerxía. Falabas de sensibilización, precisamente Carmen é técnica de sensibilización do fondo, e neste caso é necesario sensibilizar os concellos, os municipios, en moitos casos para que tamén pois se unan máis, se fagan máis forza e haxa máis recursos, pero imagino que tamén, e antes facías referencia, Carmen, aos veciños, que ao final, a través dos municipios, acaban tendo participación, non ven canalizada esa posible intención de axudar. A xente coñece o público suficientemente o traballo de entidades como a vosa ou non? Pois mira, eu creo que son moi descoñecidas e máis nos tempos que corren, ¿no? Que cada vez o individualismo ou, digamos, a visión internacionalista que ten o Fondo Galego, pois se deixa un pouco de lado, ¿no? Isto da solidariedade global tal como se viña entendendo anteriormente, pero bueno, a verdade é que unha vez que damos as charlas ou que presentamos esas exposicións, pois acaban tendo moi boa acollida porque ven o típico, ¿no? Pero a axuda chega, pero realmente as persoas se benefician de todo isto, e hai, por exemplo, na exposición que ten como distintos niveis de lectura, ¿no? Hai tamén uns códigos QR que nos levan a testemunhos das persoas que están recibindo ese apoio e que nos contan como o Fondo Galego lles está realmente axudando, ¿no? O Fondo Galego e todos os municipios que facedes parte del, ¿no? Entonces, realmente a esa fórmula tan directa de ver aí en fotografías, en datos, en testemunhos como os proxectos teñen un impacto real e moitas veces cunha aportación económica moi cativa seguramente para o que pensaríamos aquí que pode costar, o que sei, facer unha escola ou dotar un centro de saúde ou demais, pois o impacto sobre o terreo a veces cun custe moito menor é grandísimo, ¿no? Porque parten moitas veces case de cero. A situación evidente en moitos países, moitos lugares do mundo é de necesidade, unha necesidade que ás veces non somos conscientes, máis conscientes dos nosos problemas do día a día que ás veces nos parecen grandes, e hai xente no mundo que ten uns padecementos en cosas tan básicas que a nos parecería tremendo se nos pasara, e se solucionan ao mellor pois con unha pequena aportación, como decías antes. Esa labora, imagino, é a que máis facedes a hora de concienciar con este tipo de exposicións como a que hai estes días en Culleredo. Como animaríamos a xente dos veciños a que se acheguen estes días, creo que ata o día 30, incluído, ata a Casa do Concello? Que lles diría, Carmen? Exacto, está ata finais de mes e eu lles diría que se animen en xeral a coñecer outras realidades, ¿no? Porque realmente sí que hai moitas carencias que podemos solventar
dunha maneira, non vou decir simple, pero sí máis ou menos doada, pero tamén son países con moitas potencialidades, ¿no? con moitas ganas de traballar, mas os socios cos que colaboramos sobre o terreo e a veces só necesitan un pequeno apoio, e a través desta exposición van coñecer eso, os nosos socios sobre o terreo, os proxectos que realizamos a través de testemunhos de fotografías das ilustracións da ilustradora Sandra Lodi, porque teño que decir que a exposición visualmente tamén é moi bonita, moi atractiva, grazas a esas ilustracións desta artista que é premio de Castelao de banda deseñada. E todo iso fai un conxunto que, bueno, a través do visual, dos datos, da palabra, pois nos fai creer que realmente outro mundo posible e que temos unha capacidade de transformación que moitas veces non somos conscientes, ¿no? De todo o que podemos aportar, simplemente moitas veces facer máis que estar informados ou que combatir según que discursos de odio, de racismo que temos por aí, ¿no? E nese sentido animo a seguir o Fondo Galego tamén nas redes sociais, porque a fórmula máis doada de ver como estamos traballando, como están traballando os nosos socios sobre o terreo, e todos os resultados que se están obtendo, ¿no? E combatir dese xeito pois outros discursos ou outros relatos que nos chegan que non teñen base. E Carmen, o fondo traballa exclusivamente con as administracións, cos concellos, ou tamén poder recibir axuda ou colaboración de particulares? Como funciona iso? Pois neste momento se canaliza a través dos concellos. Sí que é certo que hai momentos cando hai algunha catástrofe ou algunha emerxencia, ¿no? Algo de axuda humanitaria, a veces sí que facemos chamados para que a cidadanía poida aportar, pero bueno, eu xa vos digo, para nós a máxima axuda é que nos axuden na difusión, no coñecemento destas outras realidades, destes proxectos que se levan a cabo, e si queren canalizalo de maneira económica, pois tamén hai moitas organizacións e, como digo, o Fondo Galego en casos puntuais abre tamén esas doazóns de emerxencia, só teñen que estar atentas e atentos ás redes sociais. Decías antes que neste caso, bueno, pues casos como os destes lugares do mundo nos que son obxecto de a exposición que se pode contemplar estes días ata o día 30 en Culleredo, pero normalmente hai algunhas zonas do mundo que son as máis recurrentes ou que teñen máis necesidades, en as que por desgracia teñades que traballar máis, ou as desgracias están por todo e as necesidades as hai por todos os lugares? Temos que buscar un equilibrio, ¿no? Porque a veces podes pensar que hai máis necesidade en outros países onde non estamos traballando, pero tamén é certo que temos a capacidade que temos e non podemos actuar, pois, o mellor en zonas de conflicto ou en zonas onde non hai unha estrutura administrativa ou un pequeno, ou que teñamos un socio ali fiable que nos dé a garantías, ¿no? Para eso xa existen outras organizacións de Nacións Unidas e demais que ás veces tamén traballamos en conxunto, pero o Fondo Galego céntrase sobre todo nos países lusófonos de lingua portuguesa, porque nos resulta máis doado, no, traballar ali. Date conta de que compartimos esa lingua, entonces nos podemos entender sin necesidade de burocracia, de traducir documentos. Cando vamos a supervisar os proxectos, a comunicación é moi doada, temos uns vínculos culturais, emocionais e demais con estes países que falan portugués. E iso fai que o traballo pois sea tamén máis eficiente, máis efectivo, por iso nos centramos aí, no tedes na Expo, como dicía, Guinea-Bissau, Mozambique, Cabo Verde, pero tamén traballamos, por exemplo, moito no Sáhara. Agora mesmo se veñen celebrar os 50 anos da República Saharaui Democrática, e agora mesmo se está celebrando tamén o Congreso de Mulleres Saharauis co apoio do Fondo Galego. Tamén a través das ONGs galegas que teñen moita presencia en Latinoamérica apoiamos proxectos ali. Bueno, vai un pouco eso, tentando buscar ese equilibrio entre as necesidades que nos demandan e tamén a nosa especialidade ou o que nos podemos aportar e axudar, porque evidentemente non podemos entrar a mellor proxectos de grande envergadura que requiran unhas capacidades enormes, ¿no? Entonces, sempre eso, buscando ese equilibrio, traballando da forma máis directa posible, vendo que ten un impacto real e que axuda a vida das persoas.
E como é o equilibrio neste caso e as relacións coas institucións, neste caso vos que os relacionades moito cos municipios, pero teredes tamén ao mellor necesidade de apoio das administracións das grandes, das irmás maiores, non? Digo Xunta, digo comunidades autónomas, non? A nivel de outras latitudes, o goberno estatal, neste caso os gobernos grandes a nivel internacional para colaborar con entidades como a vos, cal é o feeling? Vos coñecen suficientemente porque cando máis visible sexa a vosa laboura, entendo que haberá máis sensibilidade, non? Sí, de feito, todos os proxectos necesitan estar supervisados a outro nivel ou máis que supervisados en coordinación que outro nivel, ¿no? Porque nós, por exemplo, se traballamos coa rexión de Cacheu en Guinea-Bissau, ¿no? Que sería a Xunta de Galicia dali desa rexión, pois digamos que eles xa fan toda a coordinación pois o mellor co Ministerio de Saúde, ¿no? Para que sepan que o Fondo Galego vai desenvolver, apoiar ese proxecto a través do goberno regional, para que este en sintonía evidentemente con todas as directrices do propio Ministerio de Saúde. Ou en Mozambique, que traballamos coa Asociación Nacional de Municipios de Mozambique, tamén a súa vez, pois dependendo do municipio no que se traballe, se coordina tamén a nivel do distrito, que sería como a nosa provincia, e a nivel estatal para que todo ese traballo se faga en sintonía e non o Fondo Galego faga unha actuación por libre que non contribúe a visión ou plan estratégico estatal nese caso, ¿no? E sempre baixo paraugas da Axenda 2030, ¿no? Dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, que vais tenedes oídos falar. Neste caso, o obxectivo número 3 que marcou Nacións Unidas é o da saúde e nesa liña traballamos nos proxectos que se presentan nesta exposición. A veces nos queixamos da burocracia, non? Aquí en España ou en Galicia, nos países occidentais, ao mellor en países en desenvolvemento, o tema administrativo é máis complicado, non? A nivel de trámites, de papeleo, de poñerse de acordo, de que todo este coordinado, e tamén un traballo de campo importante que forma parte do día a día voso, desa trincheira, vamos a decirlo, non? Ese traballo invisible, ¿no? Máis a nivel interno, que eso leva máis a miña compañera Andrea, pero sí que moi tedioso e pouco recoñecido, gracias por nomealo, porque por eso digo, porque por exemplo, claro, temos que supervisar todo moi ben, ¿no? Para garantizar que o que se inviste realmente para o que foi destinado, e nese sentido pois recompilamos todas as facturas, os informes, as fotografías, pero claro, evidentemente moitas veces unha factura non ven como a consideramos aquí, no, porque eso nos pasa nas intervencións de algúns concellos que financian proxectos específicos, que isto tamén se pode facer. Hai concellos que deciden achegar unha cantidade maior para un proxecto específico, moitas veces chegas coa factura que te imaginan que vai ser unha factura europea e non é exactamente así, ¿no? A veces pois veñen un pouco de outra forma, entonces hai que ser un pouco flexibles, ser exixentes tamén con toda esa burocracia e ese papeleo, pero ser un pouco flexibles e adaptarse ao contexto de que pois un informe o mellor non chega no tempo que se requeriu ou todo detallado que se requeriu e hai que volver a preguntar, pero bueno, para iso tamén facemos misión sobre o propio terreo, ¿no? De vez en cando pois visitamos in situ os propios proxectos para comprobar que este todo en orde e realmente se traballa con todas as garantías. Pois eu preguntaba precisamente porque ese é un traballo tamén importante, tamén dá credibilidade á xente para que saiba que se traballa moito e que a xente que está pois nunha asociación, nunha entidade como Fondo, son xente que ten que enfrentarse a un traballo diario importante para unha boa causa, pero que dá un traballo moi grande e que ten moitísimo mérito. A Carmen Novas, a técnica de sensibilización do Fondo Galego de Cooperación, que ten estes días aberta en Culleredo, na Casa do Concello, unha exposición Saúde Universal, proxectos que dan vida. Pois moitas grazas por atender a chamada de Radio Culleredo, moito éxito con todos os proxectos. Grazas a vos e animo de novo eso, a seguirnos en redes, porque o traballo é moito máis amplo que o da saúde, ainda que realmente vos animo a visitar a exposición a todas e todos os ointes, porque vades coñecer o Fondo Galego, o labor que se fai e que facedes todas e todos os veciños de Culleredo. Un saúdo, grazas. Grazas.